through the city backsides. I see the stars come out of the sky. Yeah, the bright and hollow sky. You know it looks so good tonight. I am the passenger. I stay under glass. I look through my window so bright. I see the stars come out tonight. I see the bright and hollow sky. Over the city's ripped back sky. And everything looks good tonight. We're singing la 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 la. La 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 la. La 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 la. Get into the car. We'll be the passenger. We'll ride through the city tonight. We'll see the city's ripped back sides. We'll see the bright and hollow sky. We'll see the stars that shine so bright. A stars made for us tonight. Benvidos e benvidas, queridos amigos e amigas, a presentación editorial dun libro único. O libro que quizáis sexa a obra máis enlleira do pensamento contemporáneo galego. Atención, non é unha obra doada, advertimos. E por qué? Porque esta é unha obra da filosofía. Sofía, aí. E que é a filosofía? Sofía, aí. A filosofía é unha ciencia que non pretende dar solucións, senón ensinarnos a preguntar mellor. Porque, queridas amigas, ás veces facemos preguntas que non teñen sentido. Sí, queridas amigas, cantas veces facemos iso, Certo é que a filosofía suscita algún rexeitamento. Non me vingues agora que a súa filosofía! Escoítase moito. Ou os típicos pais que agardan a chegada do seu fillo, un mangallón de 18 anos que despois de sobrevivir ao ensino secundario regresa a casa coa satisfacción do deber cumprido. Papá, mamá, xa me deron as notas de selectividade. Suspendí. Non, tirei o 9,5. A saber que faría. Non te fales así, Manolo. Mires que agora pode matricularse do que queira. Pode ser abogado, médico, incluso criminólogo. Ah, que queres estudar? Sé que se pode saber. Filosofía. Pero a ver, ti, calamidade, ti que poderías estudar para abogado, controlador aéreo, protésico dental, e más, meteste na trapallada esa da... A ver, queresme dicir para que nariz serve a filosofía? Aí está, a pregunta que se fai todo o mundo. A pregunta continúa a ser un misterio para a maioría dos mortais. E aínda máis, se os mortais son galegos. Ou galegas, que tamén adoitan ser mortais. A cousa é que galegos e galegas conformamos unha etnia difícil de entender. Porque nos nosos cerebros suceden fenómenos como pouco paranormais. Porque o cerebro galaico está dotado de mecanismos que estragan por completo a lógica binaria, propia de povos máis avanzados como o inglés, o francés ou o alemán. Povos que acreditan as cegas
nunha clara distinción entre verdade e falsidade. Polo contrario, un galego nunca entende moi ben onde comeza a verdade e onde remata a falsidade. Imos por un exemplo e así vémolo máis claro. Se eu lle explicase a Befa. Atende, Befa. Dime, mofa. Unha dupla negación ten que ser sempre unha afirmación. Pero unha dupla afirmación non será nunca unha negación. El, que me respondería? Sí, sí. E así é imposible sermos un pobo serio, avanzado e dotado dunha perspectiva a longo prazo. E o problema agrávase cando, na Galiza, nos facemos a gran pregunta filosófica. Tu vi or no tu vi? Este verso pódese traducir de dúas formas. Ser ou non ser? Ou como, Estar ou non estar? que non é o mesmo. Efectivamente, ingleses, alemáns e franceses poden ser, estar ao mesmo tempo, pero os galegos podemos ser sen estar e estar sen ser. E máis, os galegos non sabemos se somos ou se non somos. É o problema do galeguismo. Peor aínda, non sabemos se estamos ou se non estamos. É o problema da emigración. E aínda nos queda o problema de que nin son todos os que están, nin están todos os que somos. Bueno, iso xa é o problema da corrupción. Sí. Que podemos sacar disto? Pois que na Galiza todo é perralleiro. A política, os xornais, os eucaliptos. Pero pode levarnos todo isto a algún lado? Ten o perralleirismo algún límite? Posúe resposta para todo ou hai algo que se lle escape? Son grandes preguntas que só unha ciencia no mundo pode responder. A filosofía. E por qué? Porque a filosofía é a única ciencia capaz de afrontar aquí e agora a todos os problemas que nos aflixen como etnia e darlle unha solución. E chegados ata aquí, nós, Mofa e Befa, temos algo moi importante que dicirnos. Nós somos fillos de Polemón! Non. O noso pai era filósofo. Desiderio Pampela, alcumado Polemón. Papá. Papá, Deus o apañe por banda, era un filósofo severo, De trato difícil. Ourensán, iso sí. pero foi o único filósofo galego capaz de amarrar o boi polos cornos e afrontar o perralleirismo como filosofía natural. E como llo pagaron? Co ostracismo. Sí, queridas amigas. O noso pai non tivo en vida os loureiros do recoñecemento público. Fora, claro, do circuito tabernario de Ourense, que foi moi popular na súa época. O problema do noso pai é que non deixou nada por escrito. Pero temos o prazer de contar sempre ca Deputación de Ourense, unha institución comprometida coa cultura que non permitiría que un filósofo perralleiro, Polemón, caese no esquecemento. Por iso, nós temos o prazer de presentar hoxe a obra póstuma do noso pai, A crítica da razón perralleira. Un libro esencial do noso pensamento que reflicte a vida e pensamento do noso pai. A vida ou as vidas. Efectivamente, mofa, porque o noso pai, Polemón, acreditaba na transmigración das almas. Aquel con cara rara, creo que non o entende. A ver. Atente.
Escoitade. A transmigración das almas é a idea de que, tras a morte, abandonas este corpo material, pero encarnas noutro. Por exemplo, vos de onde sois? Onde? Vigo. De Vigo, moi ben. Ti, hoxe, és de Vigo. Pero noutra vida puideche ser de Curtis. Puideche ser un xihadista, unha berza ou un pepino, pero non te lembras. Claro que non se lembra, porque para iso tería que facer o esforzo do coñecemento. E o coñecemento é memoria. A cousa é que o noso pai acreditaba lembrarse de todas as súas existencias anteriores. E unha das primeiras vidas das que ten memoria sitúanos no sur de Italia, máis concretamente en Calabria, sí, na cidade de Crotone. Hai exactamente 2565 anos. Alí atopamos a Polemón reencarnado no corpo de Hipaso de Metaponto, un destacado discípulo de Pitágoras, o mítico sabio que fundou naquela cidade unha seita dedicada ao estudo das matemáticas. Os pitagóricos non se tomaban as matemáticas en broma, como moitos de vós. Daquela podías perder a cabeza por contradicir os dogmas establecidos. Pitágoras! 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 Cala, Hipaso, non berres. Tiño unha resaca no pulmón. Maldito viño calabrés. Que pasou, entón? Onte descubrín unha cousa abrallante. Que descubriches? Que o cadrado da hipotenusa é igual á suma do cadrado dos catetos. Ostras! Que xenio! Como lle vas a chamar ao teu teorema? Ainda non o teño pensado, algo como o teorema meu. Teorema meu. Non. Teu non, meu. Claro, teorema teu. Teu non, teu pode ser calquera. Teu, meu, de Pitágoras. Claro. Teorema de Pitágoras. Sí, só a ver, moi comercial. Estás seguro de que o cadrado da hipotenusa é igual á suma dos cadrados dos catetos? Digo, a ver se co viño calabrés... Estás seguro, non si? A ver, Hipaso, a ver. Atende. Se os catetos valen 6 e 8, canto vale a hipotenusa? Podo usar a O abaco é meu. Sí. Aí o tes, o número sagrado, ergo o meu, ergo non, o é romano. Logo, sí, se máis nos. Logo o meu teorema é perfecto. Oni paso deuses!
Oh, no, no. Vinde ver este cerebro que non lle cabe un estado. Este cerebro que parece mentira que o teña nese cráneo tan pequeno que ten. Un cerebro magnífico. Oes. Se cadra, non estou moi de acordo co teu teorema. Estás de brincadeira. Lembrote que estar en desacordo co fundador da seita pitagórica, págase coa morte. Pero iso é se un non leva razón. Pero eu teño probas contundentes. Contundentes. Cando te saquei da cloaca onde vivías, non sabías nin os múltiplos do 3. Anda. Pero iso que ven agora, a ver, pasa pa aquí, vou te explicar. Pasa pa aquí, Pitagorín, no, fora pa aquí. Mira, dime, que pasa? Que pasa? No, dime, que pasa se os catetos valen 1? Que pasa? Como que pasa? Pois pasa que a hipotenusa dache igual a raíz cadrada de 2. E que? Como que? Que a raíz cadrada de 2 dache un número irracional. Irracional. Todos os números son racionais. Pois veña, vai a conta. Eu non fago conta ninguna, faina ti. Podo usar agua? O abaco é meu. Pois meto na cara. A ver, raíz cadrada de 2. 1 con 4, 1, 2, 6, 9, 4, Vale, abonda. Pois é así, é infinito, podes ir até o infinito. Mentres os catetos vayan 1, sempre me vai faltar un anaquiño para chegar ao final de cateto. Ai, que non chego. Pois agora condeno-te a tirar este dun precipicio e morreres afogado no mar. E por que? Se levo razón. Por falta de respeto. Pero é injusto. Non me importa. Que manda aquí? Home, mandas ti. Pois eu digo que todos os números son racionais, calade ese punto. Por algo estamos en Calabria. Voume guindar, pero conste que me guindo porque mandas ti, e non porque leve razón. Guíndome, pero vou vir de entre os mortos a mofarme do teu teorema. Quíndate dunha vez. Sí, queridos amigos, sí. Porque cando a autoridade, o poder, prima sobre a razón, que cabe esperar? Pouca cousa. Un fillo metido na xunta ou un tímido avance nas listas de espera do hospital. Pero, como podemos facer para saírnos desta encrucillada lamacenta, deste marasmo de mediocridade? Pois sacudindo a crítica da razón perralleira. Todo un método creado polo noso pai para sairmos desta silveira.